Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron. Para explicar que eran nocións, vamos a utilizar tres palabras: o que é historia, o que é cultura e o que é emoción. E cando falamos de historia, tamén falamos de Ribeiro. O Ribeiro, como sabedes, é a denominación de orixen máis antiga de Galicia, unha das máis antiguas de España, é a denominación de orixen que viaxou con Colón a América. Cando falamos de cultura, falamos do Camiño de Santiago. Falar de viño, disfrutar de viño e disfrutar da cultura. E, por suposto, tamén que son emocións. Os que fixemos o Camiño de Santiago hai unha emoción, que é a que sintes cando chegas ao Monte do Gozo e ves a catedral. O viticultor, o adega, o colleiteiro, ten unha emoción constante, que é a emoción de ver que a xente, que o público, disfruta cando abre unha botella de viño. Pero quizás o que máis caracteriza o Ribeiro son os suelos de granito. É un viño que expresa moito o carácter do suelo. Parece que estamos cheirando cando chove un pouquiño sobre unha roca de granito. Un pouco trasladarse a camiño, non? Cando vamos camiñando, empezamos a percibir os olores. E vamos, por exemplo, agora en primavera, unha maravilla, non? Cheirando as distintas plantas que nos van acompañando, non? Un parque que está cheo de olor. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todos con mulleres que os salvaron. Así que voy a presentar a Pepe, que es un hombre de estrellas, de soles y de luna. Tiene una mirada transversal, profunda y muy limpia, casi tan limpia como cuando te mira cuando le hablas. Que non queren lembrar. Nos aleitadoras, nos conquistadoras. Aguanta máis, Xoan. Vasme matar, pero eu non lle pillo sabores estes. Eu de vainilla ese non o collo, non hai maneira. Chico, debo ter un problema. Son como o meu pai. Facía así, probaba. E dicía, tá bo. Non lle pedira retrojustos, nin toque final de tofe. El dicía, tá bo. Cando lle gustaba moito, dicía, tá bo, carallo, tá bo. Nosas matriarcas do país dun tal Breogán. Termino con una cita de un grande de la viticultura del Ribeiro y de Galicia, como es José Luis Hernández Mañas. O Ribeiro, dijo, no es solo una producción comercial, sino que representa la expresión de una cultura, una tradición y una historia. Nosas matriarcas do país dun tal